Román Rodríguez destacó a labor dos 300 docentes que participan nos grupos de traballo para a nova redacción da formación profesional. Esta mañá o Conselleiro de Educación, Román Rodríguez, reuniuse cos preto de 300 docentes que forman parte dos grupos de traballo dedicados á nova ordenación da formación profesional. Na xuntanza analizáronse os retos que supón a adaptación á lei estatal, xa que o Conselleiro apunta que o Ministerio aínda non publicou a normativa básica que sería a guía das autonomías. Avanzar nos traballos que xa anunciamos fai uns días respecto á adaptación á Galicia da nova lei da formación profesional do conxunto de España. Frente á inacción que está presentando en este ámbito, frente aos incumprimentos por parte do Goberno no que son os decretos que deben rexir tanto a ordenación como o diseño da formación profesional do próximo curso, nós en Galicia vamos xa tempo traballando da man dos profesores, da man dos docentes, para adaptar a aplicación da nova lei pois a realidade galega. Nesta xuntanza fixáronse prazos e determinacións básicas que, segundo sinalou Rodríguez, van a manter os principios da formación profesional galega. Unha formación de altísima empregabilidade, dunha grandísima calidade e que ten xenerado nos últimos anos un modelo propio que funciona e que, ca nova adaptación, basicamente se vai a materializar por unha parte no incremento da formación práctica, tanto en empresa como nos propios centros, e tamén no que ten que ver co reforzo de inglés, entendendo que é unha competencia fundamental para os profesionais xa do presente, pero sobre todo para o futuro. En definitiva, en Galicia traballamos para que a aplicación da nova lei non sexa en ningún caso traumática. O titular do Departamento de Educación agradeceu e destacou o labor dos docentes que están a participar nos grupos de traballo para a nova ordenación da formación profesional.